A beiras do Miño esténdese a cidade de Ourense, que mantén o seu tradicional vínculo co río a través da súa ponte romana. Encrucillada de camiños, a cidade vella declarada ben de interese cultural conserva algúns dos seus máis importantes monumentos, dentre os que destaca a catedral. O río Miño, que atravesa a cidade no seu curso medio, determinou a actual fisonomía da capital ourensá. Ao longo das rúas que conforman a cidade vella, pódese ir descubrindo o rico patrimonio. O bispado, situado preto do centro da cidade, ocupa o edificio que foi en tempos o Seminario Conciliar, que ampliou e engrandeció o bispo Cesario Rodrigo. Alí coñecemos a don Félix, un sacerdote xoven de mirada intensa e gran sonriso, que compasina dende fai un tempo o seu traballo no bispado da cidade das Burgas coa súa labor como párroco. O sacerdote, con toda a Igrexa, camiña co seu tempo. Don Félix é un xoven moderno que vive a vocación de maneira intensa, seguro co camiño que escolleu e feliz co seu día a día. Bueno, pois agora onde estamos é a Secretaría da Vicaría de Pastoral. Entonces, aquí levamos un pouquiño o que é o máis importante, está aquí ao lado, pero nós aquí levamos un pouquiño que é correspondencia, publicacións, coller os recados moitas veces do vicario de pastoral, porque ás veces compaxinámonos os dous no mesmo horario, e un pouquiño tamén atender ao público, sobre todo cando non está o señor vicario. Despois, eu tamén, desde hai un mes, máis ou menos, estou como delegado de apostolado seglar, e iso todavía vai a iniciarse. É dicir, todavía está por organizar as 3 ou 4 cousiñas que nos quedan de curso e retomar un pouquiño ou darlle un toque distinto ao que facía o anterior delegado. Entón, eu teño aquí neste pequeno espacio todo o necesario para levar o que é a Secretaría da Vicaría de Pastoral, o que é a Delegación de Apostolado Seglar, e despois tamén por aí un pouquiño algunhas cousas máis administrativas das parroquias. Por exemplo, pois o tema de facer partidas de bautismo ou algunha vez algunha entrevista con xente que vive aquí en Ourense. Un pouco, resumen, é o que facemos aquí todas as mañás. O día a día deste sacerdote comeza ás 8 da mañá, pero nunca sabe cando remata. As mañás transcorren entre o bispado no que traballa e as tardes e as fins de semana as adica ao cuidado das 4 parroquias que están ao seu cargo e onde as relacións cos veciños son o máis importante. En xeral, bastante ben, porque o do bispado é sobre todo pola mañá. E as parroquias, eu ao estar no rural, son sobre todo polas tardes. Entonces non suele haber nese sentido unha incompatibilidade de horarios. Despois, outras veces, pode haber algunha porque hai algunha reunión ou hai aquí algunha celebración que o bispo nos pide que estemos aquí presentes, entón depende un pouquiño da hora, pero xeralmente o que é a nivel horario non hai problema ningún. O que é a nivel ao mellor máis de mentalidade ou de actividade, pois tamén non suele haber moito problema, porque a nivel de actividades, xa digo, sobre todo polas tardes estou ali nos pobos, aquí suele ser polas mañás e algunha que outra tarde, ou o sábado tamén pola mañá, porque hai algún curso que levamos nos aquí desde a Vicaría ou desde a Delegación, entonces non suele haber moito máis problema. Eso sí, ás veces hai temporadas moi fortes, como pode ser en Semana Santa, por exemplo, en Nadal ou en algúns tempos fortes, ao mellor tamén un pouquiño hacia o inicio e hacia o final do verán, cando hai máis xente nos pobos, ou despois aquí, na Vicaría, cando temos que preparar algunha publicación que temos cada 3 meses, ou cando temos que facer o inicio de curso e o mes de outubro, que suele ser bastante potente, ou senón hacia o inicio de verán, cando temos tamén a programación de
curso, do curso seguinte, que nos colle aí a finales do mes de xuño, que tamén suele ser unha temporadiña un pouquiño potente. Para don Félix, ser cura nunha zona rural é gratificante e fermoso. Para el, tratar de acompañar a xente maior, visitarlles, levarlles a comuñón, celebrar misa, impartir os sacramentos e compartir cos labradores e gandeiros a súa vida, os seus afáns e as súas ledicias, supoñen para este xoven unha verdadeira bendición. Este sacerdote vive a súa vocación como a un don, o que implica vivir o ministerio como un agasallo que Deus lle deu para servir generosa e entusiastamente a súa igrexa. Home, podíamos... ten varias cousas boas. Por un lado, a dinámica que sigues, que é unha dinámica relativamente tranquila, ou máis ou menos relaxada, dependendo do número de parroquias que teñas. O trato ca xente, inda que tamén eu polo menos levo notado bastante estes anos esa cousa que sempre se dicía que nos povos é todo máis persoal. Ao mesmo tempo estáse perdendo un pouco. Mantense, porque é máis de conocer as persoas e as familias, pero ao mesmo tempo tamén se está perdendo bastante. Así que eu un pouquiño no que eu resumiría quizás sería a dinámica que sigues, que ao mellor é moito máis relaxada que nunha parroquia de cidade na cual estás aí todo o tempo, un día detrás de outro, sempre son unha serie de actividades e de cousas máis ou menos iguales todos os días. O trato ca xente, despois, como non, a paisaxe. Disfrutar de outra paisaxe e, ademais, dunha paisaxe que vai cambiando según a época do ano. Eu, como nacín tamén nun pobo, coñezo un pouquinho máis o que é a psicoloxía do rural e non se me fixo para nada nese sentido nada extraño nin dificultoso. O único que sí que che leva un pouquiño máis de tempo ou que tes que ter a paciencia de irte metendo con el é que as costumbres propias de cada sitio, porque, pois eu que sei, ao mellor pois hai unha determinada novena, entonces xa sabes que esa época tela que reservar, ou hai algunha costume que ao mellor é propia do pobo, é que hai que mirar cando se pode respetar e cando se pode mellorar, ou hai algunha cousa que ao mellor se fixo hai anos e que se pode recuperar. A súa xornada se divide entre o traballo e a oración persoal. O pasado 15 de maio celebrouse a festividade de San Isidro Labrador, patrón do mundo rural. Don Félix, coa súa labor e dedicación, chega ao corazón dos fegreses das parroquias que leva. Con el, coñecemos o concello de Allariz, declarado conxunto histórico-artístico. Instálase na paisaxe fluvial, creado polo curso alto do río Arnoia. En el atopamos importantes construcións religiosas que aparecen nun trazado típicamente medieval e rodeado por bosques de castiñeiros. Estas fermosas terras e as súas xentes conseguiron namorar a este sacerdote de 31 anos. Vamos a ver, a que guimos agora, a Seoane de Allariz, esa é a que xeralmente ten máis xente o que é pola semana para calquera acto ou culto que teñamos na parroquia. Así que temos que ter en conta que son todas parroquias pequeniñas, con varios povos, pero con moita xente maior e con moita xente desplazada á cidade. Entonces, Seoane de Allariz ten bastante xente o que é pola semana para o que é o culto ou algunha cousiña que se faga na parroquia. Ten como patrono a San Xoán Bautista, co cual temos a súa festa no verán, inda que a festa grande que ten novena, pois, por exemplo, é a inicio de ano, en xaneiro, porque é San Antón Abade. Despois iremos a San Martiño de Pazó. San Martiño de Pazó ten a San Martiño como patrono, o San Martín de Tours, que é o mesmo patrono da diocese. E aí suele haber algo menos de xente. A igrexa ten
bastante historia, porque ten restos xa desde o século X, polo menos, e o bonito, que despois verémolo, será as dúas portadas que todavía conserva. Despois do resto xa son añadidos e as reconstruccións que se foron facendo. Don Félix non é un sacerdote máis. A súa madurez e sensatez o caracterizan, pero se algo o identifica é o seu amor polo rock e a ciencia ficción. Fan dos cómics e de cintas como a Star Wars, goza coa música para a que saca un oco sempre que a súa vocación e as súas tarefas como sacerdote se o permiten. Sí, polo menos de corazón. Outra cousa é que cando tal haberá que empezar a tocar algo, ou como a broma que temos entre os amigos, venga va, 2013, facer unha banda. Vale, pois xa miraremos se se pode. Pero sí, eu polo menos sinto, é un estilo musical que me gusta, no cual descubrín moita vitalidade e moita vida, e descubrín, como non, tamén irmáns cristiáns e católicos tamén, incluso algún cura que tamén está metido e é dunha maneira moito máis integrada tamén no mundillo. Despois, por outro lado, sempre hai algún amiguete que lle gusta máis o tema xa outro mundo, que xa é o mundo dos fans da ciencia ficción, de Star Wars e de cousas así, que de alguma maneira vivímoslo de outra maneira, xa é outra alegría distinta, é outra cousa. Entón aí tamén andamos facendo algunha cousa e algunha sorpresa haberá nestes meses, e aí tamén temos un pouquiño, pois eso, esa vivencia e esa sorpresa que se leva máis de un, e a sorpresa que ás veces me levo eu, cando de repente ao mellor te encontras con alguén que tamén ten fe, tamén está aí, ou con alguén que non che protesta, non, de alguma maneira non che ven de malas, sino que che ven a preguntar. Entonces ao final acabamos dicindo, bueno, pois acabas te encontrando xente curiosa en todas partes, e de alguna forma tamén teño que acabar dicindo eu, pois oye, que pintas tú tamén aquí? É dicir, tú tamén podes ter un sitio na igrexa, e tú tamén podes participar destas cousas. A lectura e a natureza onde encontra a tranquilidade que necesita son as súas outras paixóns. Pero a min gústame, sempre que podo, dedicarme un pouquiño á lectura, non solamente, digamos así, de cousa seria e de teoloxía e filosofía, que me gusta lelo, sino tamén, se podo, un pouquiño de novela. Gústame sobre todo o que é o mundo da ciencia ficción e a fantasía, algo menos sobre todo a ciencia ficción, gústame, e se podo, que agora que está o bo tempo tamén se podo, collerme ao mellor un media horiña ou unha hora, ir a pasear ou en moi boa compañía, ou se non solo, estar un rato nun espacio así aberto e con pouquiño de calma, tamén disfrutar pois eso, do ceo, das plantiñas, do sol, de un rato en calma, apagando o móvil incluso e perdéndose así un pouquiño. A historia de cada vocación vai unida case sempre co testemuño dun sacerdote que vive con alegría o don de si mesmo aos irmáns polo reino dos ceos. O presbítero, a imaxe do bo pastor, está chamado a ser home da misericordia e a compaixón. Próximo ao seu pobo e servidor de todos, particularmente dos que sofren grandes necesidades. Don Félix é o reflexo das vocacións temperás, pois xa sendo moi xoven, descubriu cal era o camiño que quería seguir. Grazas á súa parroquia, comezou a darse conta do que Deus quería para él. Despois, no Seminario Menor de Ourense, reafirmou eses pensamentos e aumentaron as súas ganas de converterse no que hoxe é, sacerdote. Pois mira, ao principio fun para o Seminario Menor para estudiar, e despois xa me quedei no Seminario Maior continuamente. De todas maneiras, eu xa na parroquia xa lle botaba unha mao ao meu párroco, e de alguna maneira un tanto por afinidade. E despois xa de alguna forma, cando vas pensando as cousas e as vas rezando, xa por convencimiento, xa de alguna maneira que o ves claro e xa decides esa toma, ese camiño. Mira, foi sobre todo, hai dous momentos fortes.
Un é en terceiro de BUP, cando é o fin, digamos así, da etapa do seminario menor, e outro despois de facer a selectividade, porque esa época da preparación da selectividade, pois a verdade que foi bastante movida, foi moi forte, como a quen di, quedou un pouquiño a pregunta en segundo lugar. Entonces eu, unha vez que paso a selectividade, quedome un ano máis no seminario, de alguma maneira co ron, pero xa dunha forma máis prioritaria con esa pregunta, foi cando xa o decido. Don Félix pasou do seminario menor ao maior convencido e seguro do que facía. Nesta decisión encontrou o apoio de quenes o querían, dos seus amigos e dos seus pais. Precisamente para eles, ter un fillo sacerdote supoñía unha verdadeira honra. No fogar cristián, apréndese a definición verdadeira do amor. A vida é ao mesmo tempo un agasallo e unha chamada entrega. Unha familia onde se transmite auténticamente a fe é un sementeiro de vocacións á vida cristiá madura e tamén, por tanto, ao servizo da Igrexa na consagración ou o sacerdocio. No seo da súa familia, este xoven comezou a trazar as primeiras liñas da súa vida, un camiño que o conduciría anos despois directamente a Deus. Moi ben, sí, en xeral moi ben, e ademais tamén con apoio, sobre todo por parte de meus pais, o sea que de maravilla. Entre os amigos máis con bromas e con cousas, pero xa diga Deus, vos aproveitai, que bichos desta especie tendes poucos como amigos, así que... Don Félix estudou no seminario menor e maior da cidade de Ourensá. Alí se achegou máis a Cristo, profundizou na súa vocación e coñeceu grandes persoas. Pois mira, do menor, sobre todo a tríada das cousas que había que facer, que era rezar, estudiar e xogar. Esa cosa, eso quedouse así moito. E despois tamén eses detalliños que tiñamos da mentalidade comunitaria. Non eran solamente o que era acudir a clases xuntos, sino que ao ser un internado era tamén o comer xuntos, o xogar xuntos, o enfadarse, o desenfadarse, o de alguma maneira facer vida un pouquiño cada un desde a súa historia. Entón, esas dúas cousas, o aspecto máis comunitario da vida, e despois tamén, xa digo, esas tres cousiñas de aquí estamos para estudiar, para rezar e para xogar. Seminario maior, xa tomar a vida ao mellor con máis madurez e cunhas decisións moito máis fortes. Tamén, como non, os compañeiros de estudios e as 4 ou 5 aventuras que un vai correndo tamén con eles, as historias de internado, inda que xa éramos moito menos, pero, así por marcar ao mellor algunha cousa, esa admiración e ao mesmo tempo tamén broma que tiña respecto da xente do último curso, porque de alguna forma eran os referentes que tú tiñas maiores, e ao mesmo tempo como tamén un foi recorrendo toda eses anos hasta que tú eras o maior e de repente mirabas porque estaban así de primeiros. Outra cousa bonita que sí que me quedei foi o tema de que moitos dos profesores son agora compañeiros curas, entón tamén é algo bonito conocer esas dúas facetas deles. E despois, como non, as alegrías, as penas, os enfados e as cousas boas compartidas cos compañeiros. O cura de Ars dicía: o medio máis seguro para alumar o lume do amor ao noso Señor nos corazóns dos fieis é explicarlles o Evanxeo. Este libro de amor onde o noso Señor mostrase en cada liña, na amabilidade da súa dozura, da súa palabra, da súa humildade, sempre como consolador e amigo do home, falándolle só de amor e convidándoo a darse todo enteiro a él e a responderlle polo amor. A predicación da palabra divina, Don Félix realiza a través da catequese, as homilías, os cursos de formación, a dirección espiritual, a administración dos sacramentos, especialmente o da reconciliación. Xa lle dixen, é maravilloso, porque é bueno. Temos a misa, nunca nos deixa sin misa. Que lle diría? Non sei, do mellor.
Porque temos cuadrado de vir uns vellos e agora veu-nos un novo, entón foi un cambio moi grande. Pois, eu recordo unha anécdota moi curiosa. Antes, antiguamente, o sea, cando tiñamos o outro, non se facían as lecturas. Non é que non quixéramos, é que non nos deixaba. Non dicía que iso aquí que non se levaba. Dicir, unha vez veu unha miña filla nunha misa dun familiar e dixo, vou a hacer yo as lecturas. Non, nena, que isto aquí non se leva. Marchou toda enfadada, a pobre. Pero, e ese día que veu el, viña o don Pepe da Allariz, e viñan con el, e claro, tuvemos que facer as lecturas, non me recordo que nos fixéramos. E o caso é que, claro, ese día todos nerviosos, nunca fixéramos as lecturas na vida, non sei, saliron as lecturas, pois, xa te imagino. Pois eu creo que foi un cambio moi grande do párroco que tiñamos antes, que xa era unha persona maior, a maneira de decir a misa, a relación que tiña pois cos veciños, que sendo boa non é tan cercana, entonces foi un cambio moi grande, foi chegar un párroco novo, cunha maneira totalmente, casi decimos, distinta de enfocar o que é unha parroquia, a unión dunha parroquia, facer cousas novas, entonces foi un cambio para ben. Pois é moi reto para dicir a misa, moi religioso, gustalle moito as cousas como teñen que ser da iglesia, que somos torcidos os que somos da parroquia, pois a saber. Nunca vimos un párroco tan noviño como hai aquí nesta parroquia. Despois iso de tanta fe que nos mete. Este sacerdote coñece aos veciños das parroquias que están ao seu cargo. Os trata con cariño e cercanía. Precisamente para él, tratar de acompañar a xente maior que vive soa ou enferma polos pobos é unha labor maravillosa e gratificante. Unha visita é para eles un momento de alegría e para él unha lección de sabedoría, pois estas persoas coñecen a vida dende a súa mesma entraña. Pois mira, eu, por exemplo, as historias de moitos curas maiores, todo o que hai por detrás, co bo e co malo que teñen feito co que un o coñece, cas pequeniñas historias, porque tamén temos menos historia detrás nosa, pero cas pequenas historias de compañeros cos que estudiaches ou cos que coñeces, e cando te enteras moitas veces do que fan, pois, oye, sínteste orgulloso deles. E tamén dunha maneira moi especial os pequenos detalles que ten a xente maior, a nivel de fe ou a nivel de trato personal. Hai ás veces detalles moi pequeniños que xa digo, teñen un toque tan cariñoso e incluso tan exquisito que te removen e te animan a continuar adiante, inda que sea solamente por aqueles 2 ou 3 ou por aquel detalliño que... Hola. Buenas tardes. Mire que xentiña nova lle traio por acá. Tamén a señora que me ven cuidar ten 38 anos. E eu cumprín a eles até 92. A vocación é a capacidade de esquecerse dun mesmo e poñer atención ao próximo. Nas súas parroquias don Félix coñeceu auténticos santos de vida e de fe, persoas que levan unha relación persoal con Deus admirable, que entenden a súa vida como unha misión dada por Cristo de encher o mundo da súa paz e do seu amor, e que na sinceleza do seu día a día son auténticos modelos. A Enrique o visita sempre que pode. Don Félix acode á súa casa, está un rato con el e lle dá a comuñón. Os dous gozan con estas visitas. Para Enrique, a comuñón supón todo. Pois nós agora aquí estamos co don Enrique. E eu na primeira parroquia na que fomos, en Seoane, pois xa recollín ali unha forma consagrada e agora veño a traer aquí a don Enrique, que de vez en cuando perdémonos por acá. A que sí? Home, claro. Entonces temos, como estamos os dous solos, generalmente temos un anaquiño moi pequeniño da palabra de Deus, despois rezamos xuntos o Padre Nuestro,
E despois, se cando quere, confésase. Sí. Que sí? Sí, As cousiñas ben feitas. Sí. Eso. Ademais, aquí a don Enrique, eu ainda acordo cando ven. Cando pode tamén ven ali pola parroquia. Podía todos os domingos. Sí. Non perder ningún domingo sin ir á misa. Que houve quen falou del idolás da parroquia, non está a iglesia. Ven todos os domingos á misa e ves a todos que van cercan a él. Por algo será, non? Por algo bo. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar. Cuerpo de Cristo. Amén. Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros, pues ahora se está na mellor compañía. Vale, cariño. Non lle parece? Sí. Sí. Bueno, vos sabedes o bo humor. E así dá a gusto. Vir. Don Enrique, ímonos alá. Abrimos a portiña, verdad? Porque aí está aquí collendo. Eu creo que xa son unhas cuantas veces que viñen por acá. Sí. Entonces, xa llevo collendo o truco. Gracias a Dios. Bueno, don Enrique, hasta outra. Vale. Muchas gracias. Adiós, cariño. Os homes buscan no sacerdote un amigo, un confidente no que atopen comprensión e acollida. Esperan atopar nel a un home prudente e ben preparado, capaz de ofrecerlles orientación certeira nas súas loitas e nas noites da súa fe, pero ante todo, desesan que o sacerdote sexa un home de Deus. A fe é a sanela da alma, as realidades sobrenaturais, e o fundamento da vida cristiá, tamén da vida cristiá do sacerdote. Pero nel, ademais, a fe faise aínda máis necesaria. Gústame, por un lado, o que é recoller a tradición, o que é sentirse igrexa, é dicir, tú aquí non estás para inventar algo novo, sino pero por un lado, recollendo todo o que hai xa detrás miña, a partir da historia da tradición e do que sería, digamos así, pois o que é o magisterio da Iglesia, e ao mesmo tempo, eu polo menos, desde unhas perspectivas moi dinámicas e moi curiosas, porque a min, por exemplo, gustame moito vivilo tamén con xente que ao mellor non ten moita relación ca Igrexa. Entonces, por un lado, claro, teño a maior parte do tempo que cos feligreses ou cos compañeiros no obispado ou na casa sacerdotal, pero despois tamén teño o que son as miñas salidas e o que son os meus encontros con xente que ao mellor non ten moito que ver ca Igrexa. A min, por exemplo, que me gusta moito o mundo do rock e un tanto tamén o mundillo que moitas veces dicimos así friki, de alguma maneira bebo un pouquiño das dúas cousas, pois tamén te encontras con moita xente que tú de repente acabas compartindo un pouco da fe, porque de repente din, que pinta un cura aquí? Acabanse enterando ou porque yo digo eu ou porque yo comenta alguén que me coñece. Entonces eu teño esas dúas cousas que a mí sempre me gusta moito e que de alguna forma lle dá moito dinamismo a miña vida. Por un lado, o que sería feligreses e compañeiros, que é o que leva un pouco máis de tempo, e o que é recollendo desde atrás, e por outro lado, digamos así, abrindo novos camiños dentro de mundillos dos cuales a xente ao mellor non está moi en contacto ou parece que a Igrexa é algo que lles queda moi lonxe. A combinación de sacerdote coa de músico experto no mundo do rock converteron a este xoven nunha persoa especial, tanto sobre o escenario como na súa faceta sacerdotal. Con ilusión e moito esforzo, don Félix cultiva cada día a súa vocación. Para el o sacerdocio é o mellor regalo
que a vida lle puso no seu camiño. A súa paixón é transmitir o evanxeo, vivir para os demais e celebrar os sacramentos. Con só 31 anos está seguro e convencido do que quere na vida. A súa madurez e tranquilidade lle permiten ter amigos alá onde vai. A súa cercanía e naturalidade son algunhas das claves do seu ministerio. É un home feliz e se nota na súa mirada e en cada sonriso. Tanto é así que este xoven o ten moi claro. Se volvese a nacer, volvería unha e mil veces a camiñar sobre o mesmo sendeiro. Sí. Ao mellor hasta o faría mellor e todo. Ao mellor hasta o faría mellor e todo, pero si volvería a escoller. Mais dunha vez, cas miñas luces e cas miñas sombras, porque sempre as hai, pero eso poño en minúscula, con luces, cas miñas luces e cas miñas sombras e en mayúscula, e en máis de algún sitio teño escrito, pero sempre sacerdote. Cos meus pecados e cas miñas virtudes, co cual si, feliz. Ademais, xa o di o nome, entón.